Hai uns anos, o goberno do BNG conseguiu arrincar das mans privadas a xestión dos catamaráns da Ribeira Sacra e facendo que a Diputación o xestionara dunha forma directa. Agora, anos despois de investir moito diñeiro e moito traballo en poñelos en valor, en conseguir que viñeran a utilizar os máis de 55.000 persoas cada ano, o goberno do PSOE, sin ningún tipo de razón coñecida polo menos, decide privatizar de novo ese servicio. Devolvelo a mans privadas para que dese xeito deixe de ser unha ferramenta moi útil para desenvolver o turismo en toda a zona sur da provincia de Lugo e, por tanto, para desenvolver a economía tan necesitada das comarcas do sur da provincia de Lugo. Porque é unha das maneiras de dinamizar e desestacionalizar o turismo no sur de Lugo. En este caso, ten un efecto chamada o catamarán que de privatizar as empresas privadas pois teñen outro tipo de criterios, entón van pechar en moitas épocas do ano que non vamos ter oferta. No BNG creemos que non se deben privatizar os catamaráns, entre outras cousas, porque os gobernos do BNG costoulles moito traballo, moito diñeiro, puxa a Diputación para poder rescatalo das mans privadas e agora non parece moi normal que un servizo que en mans públicas costaba 470.000 euros agora se privatice. Se lle día, por así decirlo, vai aos petos das empresas privadas, pois máis de 700.000 euros, non? Casi o doble por privatizar un servicio que é fundamental para o desenvolvemento económico da comarca de Lugo. Porque seremos que han de controlar e de saber en cada momento o que necesitamos para un tema de turismo. Neste caso, pois, privatizalo, pois, pensamos que vai redundar dunha maneira negativa a hora de dar servizos que sempre dentro dun marco dos servizos públicos vai ser moito máis barato. Ben, dentro do BNG estamos en contra da privatización deste servizo dos catamarás da Diputación Provincial porque creemos que a Ribeira Sacra debe ser dinamizada e promocionada desde as administracións públicas e non desde o sector privado que ten como negocio pois os catamarás neste caso, que sería a súa explotación. Por que crees que non se deben privatizar os catamaráns? Bueno, eu creo, como o conxunto dos compañeros do BNG, que o que supón as privatizacións por parte das administracións e a parte que vai a empeorar os servizos, a precarización dos traballadores que prestaban este servicio con anterioridade.